como traballamos, quer decir que todo isto, o 8 de marzo foi o culmen, pero foron días de moito traballo, de moitas investigacións, de moitas discusións, porque é difícil, toca temas que non nos gusta, todos queremos pensar que non cometo fallos, todos queremos pensar que somos persoas igualitarias, a veces cometemos fallos que son pequenos, pero que axudan a que vivamos un mundo cheo de pequenas injustizas que fan un mundo desigualitario. Entón, ti podes cometer ese fallo e o que é máis importante, ti podes solucionalo, dende un pequeno xesto, dende unha pequena axuda, dende un pequeno resquicio, podes facer que a cousa cambie, non? Eu creo que é importante, os micromachismos nos axudaron moito, tamén eu me sento e tuvimos a sorte de dar antropoloxía. O ano pasado tiñamos moitas máis horas de traballo e podemos facer un proxecto. Foron os micromachismos que reducimos un pouco o proxecto porque creemos que está bastante relacionado co tema da bata. Entón, teñen unha serie de características e moitas delas están totalmente ligadas coa bata. Por exemplo, os micromachismos o importantes son que son invisibles, nadie os ve, como unha bata. Todas levamos a bata, as levamos por fora, pero habitualmente non vemos a bata e está aí. Entón, eso é o problema, que está tan interiorizado na nosa cultura, nos nosos costumes, que nadie o ve. E por iso, os homes máis progresistas, que eu non son machista, eu lavo a roupa de vez en cando, hasta eles os cometen, porque están no proceso de facerse homes. Eso é o que hai que erradicar, o que hai que intentar solucionar. É un problema que ven dende moi longe. A parte importante que é falalo, non? Porque moitas veces é difícil loitar contra o mundo, ser diferente, pero o feito de falalo fainos sentir como que estamos máis unidos, como que temos unha causa, como que podemos conseguilo, non? Se todos nos apoiamos, se todos falamos, se o debatimos, se o discutimos, pódese chegar a unha solución. Bueno, os micromachismos son iso despois de todo, non? Pequenas cosas que poden ir crecendo ata formar parte dos telediarios, non? Desas noticias que nos encollen o estómago, non teñen por que acabar en eso, pero poden facer. A definición que se dá, a primeira persoa foi Lois Unino, o que creou o concepto, e a primeira definición que se dio deles foi tiranías internas, violencia blanda, pequenas trampas que encontramos na vida cotidiana. Son definicións que os dicen todo en poucas palabras. Pero, bueno, tamén hai distintos tipos de micromachismos. Uns son máis suaves, que os vemos en todas as casas, pero non nos damos conta. Por exemplo, os utiliarios están no ámbito doméstico, no que a muller encargase dos nenos, dos anciáns, dos enfermos, todo o relacionado coas tarefas domésticas, mentres que o home traballa fora, non pode facer ese tipo de cousas, non é propia de homes. Ante todo, queremos dicir que non estamos en contra en absoluto de que as mulleres fagan todo isto. Por iso levamos a bata, porque de outra forma o mundo non xiraría. Quere dicir, que faríamos, non? Se as madres se puxeran en folga, que faríamos? O que intentamos dicir é que todos nos poñamos a bata, en un momento que nos la saquemos. Lavar os platos é importante, chegar a casa e ver todo limpo, a todos nos gusta, non? Non estamos dicindo que as mulleres non o fagan máis. Todo o contrario, queremos que os homes se involucren, que o fagan e que vean como é moito máis fácil para todos. A bata é un símbolo, a bata ten un peso, ten unha importancia. E iso non é xusto que unha sola persoa o leve ou un só xénero. É algo que hai que compartir, e hai que saber compartirlo ben. Non podemos deixar que se nos impoña levar unha bata. Non é xusto para nadie. Bueno, seguimos con Bueno, aquí estamos viendo otro tipo de micromachismos, sobre todo escenas que os representan. O que vimos anteriormente eran os utiliarios, que son os que comenté hace un momento, e tamén estaban os encubiertos, que son os que se utiliza o afecto, para lograr que a muller faga o que ti queiras. Con excusa de que non me queres, de que eu traballo sempre, en realidad a culpa é túa. Con ese tipo de frases van comendo a cabeza e finalmente impoñen a súa autoridade. Os conceptivos é a evolución dos encubiertos, xa non se utiliza o afecto. Simplemente tens que hacer o que eu digo porque eu o digo. É así de simple. Entón, por exemplo, o tema do diñeiro. Levar un control moi férreo. Só podes gastar diñeiro nesto que eu te digo e nesto non. Porque non é necesario, non o necesitas. Eu
digo o que necesitas e o que non, eso é importante. As cousas que limiten a túa liberdade como individuo, non? Que non podas elixir. Eu creo que cando un está enamorado tamén renuncia a moitas cousas, pero é importante que o fagas porque ti queiras, porque ti estés disposto a facer unha renuncia a par, non? Que a túa parella, pero que o decidas ti. Ese, ao fin e ao cabo, é o obxectivo de isto, non? A iniciativa de un a mellorar e a facer todo máis igualitario, non? Que non sexa unha imposición, senón que saiga de un mesmo. Que non te digan, bueno, non queremos impoñer que ninguén faga nada, non? Senón que concienciar e que saiga de un mesmo. Entendedes o que quero dicir, máis ou menos? O importante non é tes que compartir a bata porque, te digo eu, non pode levarlo ela sola, temos que levar dos. Non, o importante é que se dé conta de que debe compartir a bata, de que non é un tema de ela. Porque se lo pones es lo mismo que estamos facendo agora, non ten sentido. O importante é que a xente se conciencie, interiorice a bata, se dé conta de que é o que de verdad solucionaría todo este problema. Porque se seguimos imponiendo, poden pasar cousas como que esos micromachismos que falábamos ao principio, nos que se realizaba unha maternalización da muller, pasen aos coercitivos que limitar a liberdade directamente aos de crisis. É moitísimo peor se que poden acabar en maltrato. Os de crisis se baseaban é como unha evolución constante. Os de crisis é o momento en que a muller comeza a darse conta da situación na que se encontra e teñe que, o marido ou o home teñe que imponerse de outra maneira. A máis fácil suele ser o maltrato. Bueno, aí está un dos vídeos que fixemos os alumnos, un dos traballos que se expuso o día 8 de marzo, que podemos pasar a leros, non? Vamos a estar aí, falamos algo máis? Que decides vos? Me falta a repercusión. Sí. Vale. Pois todo isto, non? Durante o día 8 de marzo, pois chamou moita atención, non? Porque, bueno, xa nos vai falar Alexandre